Ola, que tal? Estamos xa de volta en tempo de preguntoiro nun espazo no que hoxe queremos achegarnos ata o Concello de Touro. Imos facelo na compañía do seu alcalde, Ignacio Codesido. Boa noite, benvido. Hola, boa noites. O primeiro do que quero falar con vostede hoxe é de cartos. Queda mal na primeira visita que nos fai a Correo Televisión falar de cartos, pero é polo que imos empezar, porque o seu Concello foi un dos primeiros en aprobar os orzamentos municipais deste ano. De feito, ainda hai moitos concellos da comarca que non deron arrancado con ese trámite. Que pasa en Touro para que sexa tan fácil sacar adiante as contas? Bueno, creo que o máis factible é que van máis ou menos ben feito o presupuesto, sempre o sacamos ben, non houve ningún problema, e, bueno, pois tamén, lógicamente, que hai unha maioría absoluta, está claro. Tamén é importante. Tamén é importante, non? Non ter que acordar con ninguén. O que pasa é que ás veces tamén hai problemas entre as propias áreas dun goberno, porque cada concelleiro quere levar máis cacho para sí. Non pasa iso en Touro, tampouco. Bueno, sí, pero bueno, máis ou menos, de todas formas, nun concello pequeno, sempre o responsable máis directo é o ayuntamento. Entonces, sí hai cousas que tens que ir ampliando, como, por servicios sociales, cada ano vai ser un poquinho máis, vai ser un poquinho máis, porque se ve necesitado. Entonces, aí, canto máis metes máis, pero volve a fazer máis, falta, o sea que, bueno, cada un ten que ver o tema. E, depois, cada concejal tamén sabe como está o ayuntamento, sabe das partidas, e todos coordinamos en todo, cada un participa, en que haxa un representante de obras, pois participamos todos, un de cultura, participamos todos, en todas as partidas, en todas as consellerías, participamos todos. Bueno, teñen vostedes para este ano 2,8 millóns de euros, un pouco menos, 100.000 euros menos que o ano pasado. Como están a notar a crise no Concello? Bueno, a crise, como digo sempre, canto máis houbera, máis se gastaba. Lógicamente, é cuestión de achecar onde podes achecar e aumentar onde tens que aumentar. Sin máis, eu creo que, de todas formas, o que intentamos sempre é conservar o que temos, non nos disparar en obras faraónicas, nunca nos disparamos en cousas, sempre fomos pouquiño a pouquiño, ao final vamos chegando, sempre, ao mellor con un pouquiño de retraso, eu que sei, por poñer un exemplo, a Casa de Cultura podía estar feita, se poñemos a pasta, nun ano, pero, bueno, tuvamos que ir pouquiño a pouco porque non daba para máis. Do case medio millón de euros que teñen para investimentos reais, que actuacións son as máis importantes que se van levar a cabo? Bueno, aí investimentos reais é conservación, máis que nada. Entonces, pois, eu que sei, pois, son os plans de obras, son cando hai alguna reforma en canto a alguna aldea, alguna traía de aguas, un alcantarillado, eso é a inversión real máis que nada. Porque obras faraónicas, como di vostede, non está o tempo para iso, non? Nunca fixamos, ni nunca, a ver, se algún momento temos que meternos alguna cousa, tampouco non temos medo. Díxenos sempre, que non temos ningún préstamo, non temos ninguna cousa. Se fai falta por algún motivo esencial, pois, bueno, somos personas como a calquera, que non metemos a calquera cousa. Falaba tamén antes vostede de que hai que incrementar as partidas de servizos sociais, polas novas necesidades que van xurdindo. Este ano tamén se aumenta esa partida. Que necesidades están a ver no Concello? A ver, pois cada vez máis, porque Touro, como calquera ayuntamento do interior, sobre todo os do interior, que somos os que máis estamos sufrindo esta despoblación, Touro acusa moitísimo máis que ninguna, porque somos interior, ainda que a veces resolvemos con poucas cousas, parece que estamos, que somos la leche traballando, pero son sempre con pouco gasto. Entón, bueno, en servicios sociales sí que necesitaríamos moita máis atención. Por exemplo, ahora cortaron as horas de atención. Nós estamos dando un servicio, se damos contratar alguna persona máis para ir atendendo a xente, porque temos moitísimas necesidades de, pois xente que está sola, que non ten medios, e que, hai que atender, lógicamente, ojalá nos atendan a nós como nos queremos atender a eles. Di vostede que houve recortes, non, nesta materia dende outras administracións? Dende outras, sí. A ver, paralizaron, por exemplo, as horas de atención. Entonces temos unhas horas, pois, si ben aprobado de que unha persona ten X horas, pero se non as temos, non lles damos dan. Entonces, pois, a veces temos que saltarnos con unha persona que temos nós ali para ir saltando, levando un pouquiño, vendo máis necesidades e vendo máis tal, pero necesitaríamos moitísimo máis, porque outras dúas ou tres personas, polo menos, para atender os vecinos que temos. É unha queixa común esta dos alcaldes, e aquí sí que non importa moito a cor política, non? Que outras administracións están un pouco pasándolle a pataca quente aos concellos en estes asuntos. Bueno, eso parece que somos sempre os que temos que pagar todas. Eu creo que ao contrario, que os ayuntamentos somos os primeiros que estamos aí na brecha, que somos os que vivimos cos veciños e os que atendemos de primeira man. Din moitas veces que, que no Concello, que non sei que, eu atendo máis na calle que atendo no Concello. Ao Concello vou porque teño que firmar, teño que ler os correos e pouco máis.
porque senón atendería moitísimo na calle, cando vas tomar o café, cando está na casa, a hora de paso que te vexa ou que estás aquí, bueno, porque se atende así, e, bueno, máis ao mesmo tempo, andas por todo o ayuntamento, sabes que é o problema que ten cada familia, porque a veces ainda non che veña a contar, enteste ti por segundas, entonces pues, vai te preocupando un pouquinho por eso. Non falaba antes da Casa da Cultura de Touro, que dicía que xa podía ter rematado moito antes se se puxeran os cartos, pero está a piques, non? Sí, sí, a ver, son... Sempre dixe, hai xente que ten, pois eu sei, Palacio de Congresos, non sei como se chama eso, obras da leche, e nós, en canto a actividades, non nos come nadie. A máis digo, que a boca chea, ningún ayuntamento da nosa capacidade, estamos moi por encima de todos. A ver, ben é certo que nós, por exemplo, todo o que era participativo, a banda, por exemplo, está no colegio, préstanos o colegio os seus servicios, teatro está no colegio, o resto das actividades que andei cos nenos, pois facémola no baixo do Concello, atención aos minusválidos, bueno, por xente con problemas de deficiencia, tamén no Concello, a xente maior no Concello, a gimnasia faise no local social, o sea que vámonos desenvolvendo. Lógicamente, se tuveremos unha casa para todo, pois bien, pois benvida sea, por suposto que agora que é a Casa de Cultura. Que para cando vai estar lista? A ver, eu calculo que se temos un papel que nos falta, pois para junio, máis ou menos. Eu calculo junio, julio, con moito. Non me gusta decir fechas, porque sempre salen mal. Pero bueno, pero sí, junio, julio debería estar. E aínda que di vostede que están cobertas as necesidades, vaise notar a apertura desta Casa da Cultura pois un incremento de actividade en algún sentido? Non, incremento un pouco máis que podemos dar, porque é verdad que xa dixo, que aí non nos comen nadie fai máis actividades que nós, ou para o meu pensar, polo que vexo, que tamén vexo a noticia na prensa. Pero, bueno, sin embargo, é unha cousa máis adaptada, se ti queres, pois, bueno, a ver, ainda me quedou antes, por exemplo, para fazer un concierto, pois, vamos a donar, para fazer, para forrar 1000 e pico de euros ou 2000 euros dunha carpa, pois, bueno, sempre nos adaptamos ao que temos. O que falan agora de darlle usos múltiples aos locales, pois eso é o que estamos facendo nos en Touro. Entón, pois, bueno, lógicamente a outra adaptación vai ter un escenario fijo máis grande, con máis capacidade, con outro servizo, que non nos temos todos xuntos nun local. Pois para xuño ou xullo, o punto de atención á infancia para cando, que é así outra das grandes obras que están en marcha en Teo. Bueno, aí tampouco non foi por culpa nosa, porque fai 2 anos nós temos aí enclavados 80.000 euros, que é a parte que nos toca de poñer a nós. De 200.000, 80.000 poñemos o Concello. O sea que tampouco nos sale gratis, É un do plan, a ver, como era, xa non me acordo nin como se chamaba. Da Consellería de Benestar. No, da Consellería de Benestar máis asustado, que entramos os tres aí a formar parte. Entón, pois, bueno, por H, por B, pois sempre foi retrasando. Bueno, pois agora se leu adiante, a verdade que empezaron fai un mes, para o ano que ven, ou para o ano que ven, para o curso que ven, penso que podemos empezar ali ca escola infantil. E que función vai ter Bueno, pois vai suplir unha que temos un pai, donde, bueno, pois está bastante ben adaptado, pois que aí sí que a Consellería apostaron bastante por nós, porque non cumplía ben as cousas, e, bueno, además de que está nunha posición donde é moi peligroso para levar os nenos ali. Está nunha curva, intentamos facernos ali uns bons accesos, non hai maneira, está na cartera, entonces, pois, bueno, isto, que pasa? Que ten outras adaptacións, ten un parque infantil para nenos, ten os parques para xente, para maiores que están esperando, está nunha zona que estamos creando como unha zona deportiva, que é onde está a Casa Cultura, tamén. E para cantos nenos vai? Pois, nun principio, vai para 21. Chega? Ou en Touro hai máis demanda que iso? No. Bueno, este ano, por suerte, están nacendo nenos pequenos. Que a verdade é que xa dixen antes que éramos unha población moi embellecida, bueno, pois a ver se empezamos a recuperar. O mellor fai falta ese tipo de servizos para que a xente se anime, non? A ver, de momento quero che decir que nos co pai témolo totalmente gratuito, O sea que, bueno, o servicio dá como servicio, incluso a veces, pois, eu que sei, non chega al 21 plazas, pero tamén é un servicio de que non hai por que estar ali obrigatorio. As que dirigen axudan moito porque ao mellor prometen ti mételo 3 horas o teu rapaz e outras metes outras 2 horas, 3 horas e vamos xogando, pois ao mellor é unha atención un poquinho máis grande. Non vou dicir números porque, pero bueno, pero si é unha atención un poquinho máis grande. Quería falar tamén con vostede hoxe de turismo. Hai uns días celebrábase en Touro unha reunión para preparar unha edición de Goza do Ulla, que é un programa, bueno, pois que implica máis concellos da zona. En que consiste esta iniciativa? Bueno, pois volvo a falar, son iniciativas que, gastando un poquinho os cartos, dá moito chance, a máis de que, bueno, lógicamente nós se podemos presumir algo do Río Ulla, é o máis bonito, pois é un torno máis bonito que temos,
e como a nós, pois, presumen, os 19 concellos que circula por onde circula a Ulla. Pero sobre todo nós, porque, bueno, porque estábamos, fai anos xa, pois, a mellor fai 8 anos ou 9 anos que empezamos cas rutas, empezamos por unha ruta de senderismo, depois fixemos outra, depois agora temos outras, pero falta a pasta para piñelas, para condicionalas. Pero, bueno, nós vámonos abrindo. Entón, pues, bueno, de paso que vas a facer estas dúas que temos, pues nós decimos, mira, se queres ir por aquí, vas por aquí, máis ou menos. Entón, pues, bueno, este programa do Ulla era unha cousa de que nós estábamos organizando cada ano, pois, unha, bueno, pois, eu que sei, pois, un día a PR 96 e outra, bueno, a do Ulla ou a dos Tres Ríos. Xuntámonos un día con de Santiso, mira, pois, por que non vides aquí a nosa impresoría? Por que non facemos unha cousiña un poquinho máis grande? Bueno, pois, ben, pois, falei con Arzúa, falamos con Boquexeo, falamos con Vedra, entón xuntámonos 5. Bueno, pois, depois ese ano saliu moi ben, saliu moi bonita, además de que ao mesmo tempo facemos publicidade, cando eu fago de touro, eles estou facendo deles, e cando eles fan a súa, están facendo de touro. E, bueno, pois, depois xa pasamos aos 19 concellos, o ano pasado, a ver, fai 2 anos, fixose así moi a correr, o ano pasado xa se organizou un poquinho mellor, este ano, como temos aí unha novedade, pero nunca era adelantala, porque, ademais, son os técnicos que na traballan, a verdad que, pois, eu sei, por onde vamos, está quedando moi ben. Cando poderamos saber esas novidades? Cando se vai concretar todo? No, pero a ver se entra este ano. Por iso non digo nada, porque de todas formas nós somos os que damos a información, pero quen colaboran son os, pois eu que sei, o ADL, ou o cara do turismo, ou os funcionarios que mandan a traballar. Bueno, en todo caso, para cando é esta edición do Goza Ulla? Para empezar ya, teño que, además, como estivemos no de Santiago, pois a mellor deixámoslo un pouquinho olvidado de lado, senón xa en enero, febrero, xa estábamos con el, pero pois empezamos outro día, vamos a empezar con isto que nos vai quedar. Eu calculo que en maio empezará a primeira ruta, máis ou menos para baixo. Refírese vostede que estaban aí implicados no tema do Grupo Área Santiago, claro, non? Que estamos aí, sí. Pero como nós somos 19 concellos, colle 2 de Lugo, colle de Pontevedra, colle da Coruña, pois, bueno, somos un machadero, somos demasiados. Entonces, pois, bueno, de alguma maneira, para que vaya todo enclavado no mínimo circuito. Santiago non está neste noso, pero nós, sin embargo, este grupo, a maior parte dos concellos, sí estamos na área de Santiago. Que balance fai vostede dese grupo Área Santiago? Cree que está a servir para algo ou non? Eu creo que sí, ademais teño unha xente moi traballadora, sempre yo digo, e sempre aproveito, sempre que digo aproveito, porque me gusta a xente cando ten empuxe, non se amilanan con nada, e, bueno, pois, co seu problema, porque ela ten problemas, porque se dixen que, bueno, cada un sempre é un pouquiño peculiar. Quero pensar que todos ganamos, que aí ganamos todos, non é que, bueno, pois, dice que Santiago, non sei que, pois Santiago tamén, o que máis curro, o que máis non sei que, o que de alguma maneira máis se organiza, e os outros ganamos todos, para mí, para a miña maneira de pensar. Entón, vostede non entende algunha marcha, non? Como a do Concello de Teo, deste programa? Non quero entrar neso, porque, además, quero dar a Teo o que ten. Lógicamente, son xente moi boa para estas cousas, moi boa. Que pasou? Non sei. Non sei, pero, bueno, eu tamén quero pensar que non se vai a ir, Quero pensar que o recapitularán, e que tomarán, e que farán cousas, porque, de todas formas, en todas as cousas, son os primeiros en estar, son os primeiros en organizar, nunca nós temos dous, que, bueno, que son os dos carnavales, mas temos o do Ulla. Espectacular, xente moi espectacular. Que pasou? Aí habrá que mirar, non? Hai quen fala da proximidade das eleccións, que aínda queda, pero... Bueno, pois a min tamén me gustaría que isto non fora política, Gustaríame que foran programas que, bueno, que salen da xente, que son pa xente, que non nos costan moitos cartos, primeiro eso, que non nos costan moitos cartos. Entón, pois, bueno, que o pensaran, non sei se Santiago ou se Teo, pero que pensaran que volvan a compartir posición. Mesa, sí. Citaba o tema do Antroio da Ulla, que este ano pois estivo aí revitalizado, non? Houbo moita atención posta nos xenerais do Ulla, vostede notaron, non? En Touro, houbo máis afluencia que noutras ocasións ou non? A ver, este ano, por mala suerte, tivemos salvo do Bama, bastante ben, ainda tivemos bo día, saludo ben, pero de Fao, mamainha, o que choveu aí ese día. Aí non hai declaración de interese que vala, non? A ver, sí que se nota, pero, bueno, pero iso xa por circunstancias se xunta moita xente, pero si o notamos, por exemplo, na afluencia de cando se fala, eu que sei, de Cacheiras, pois estamos falando de Touro. Cando falas de Vila de Cruces, estamos falando de Touro. Cando falas de Touro, exactamente, está falando dos xerais da Ulla. Ao final temos todo, é como o río Ulla. Estamos falando no mesmo. Entón, eu síntome, participei.
E, bueno, pois, lógicamente, para colaborar, canto máis lle deamos, máis nos van a conocer e máis por aí. Bueno, un último asunto, xa que quería tocar con vostede, porque acabamos de informar dentro do Concello de Touro que vai haber unha charla ca Garda Civil para falar de roubos no rural. Quería saber se que notaron un incremento de roubos en Touro ou non. Bueno, a ver, falase algunha cousa, de todas formas non é por Touro, pero sí a nivel Galicia, sí, así sí se está esperando que vai haber máis a nivel dese tema, xa non digo nas granxas, porque eso xa é máis especializado, pero falaban de ir roubar, pois eu que sei, as casas, que eso sí que sempre parece un pouco máis peligroso, pero bueno, eso sempre foi no rural porque lle parece máis fácil, ainda que a xente rural xa está máis ou menos capoteada, ti antes ibas a calquer parroquia ou a calquer casa, chegabas ali e estaba a porta aberta. Ahora se empezan a cerrar as portas, se empezan a ter un pouquinho máis de cuidado. De todas formas, estas sí que se presentaron outro día, vai haber unhas charlas, e, bueno, pois, pareceme moi ben, porque será unha xente que este especializada no rural. O rural, pois, como a todo, sempre, primeiro quítanos as cousas e depois dinos que nos vayan a atender desde non sei onde. Mentira. Mentira. Bueno, vemos que o alcalde de Touro é un alcalde bastante combativo, non? Penso me puxeron. Eu sempre digo que a mí me puxo a xente para aí, a eles son os que me puxen. Eu teño que falar. Bueno, pois remátase o noso tempo. Moitísimas grazas por acompañarnos hoxe en Correo Televisión e ata outra visita que nos faga. Bueno, están amigueradas. Moitas grazas. Vale, venga. Pois ata aquí chegou o noso tempo para este preguntoiro. Recoméndolles un día máis que sigan atentos á actualidade a través de Radio Obradoiro ou del Correo Gallego. Nos volvemos mañá a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.